rapaces, benvidos á sesión número 13 de actividades físicas e un fico na casa. Imos aló! Para hoxe traio-vos unha proposta moi divertida para xogar toda a familia. É o xogo Debuxa como podes. Neste xogo, imos unir as vosas habilidades artísticas como debuxantes xunto coas habilidades motrices. A ver desa combinación que sabe. Para realizar este xogo, precisades primeiramente preparar as tarxetas coas que xogaremos, é dicir, os debuxos que posteriormente deberedes debuxar. Eu, na casa, tiño unhas tarxetas que empregaba no cole como bits de inteligencia con diferentes debuxos e que incluso por detrás teñen o propio nome, pero vos podedes facelas, é dicir, debuxar os obxetos que queirades ou escribir o nome dos obxetos que queirades. Vou vos ensinar as tarxetas que eu seleccionei. Hai obxetos como tesoiras, un lápiz, tamén elixen algún animal, unha galiña, unha tartaruga, un cangrexo, unha serpe, tamén elixín flores, uns zapatos, unha botella de auga, algún alimento máis como froitas que poden ser unhas cereixas, un secador, un globo. Debuxade o que queirades, eso sí, ted en conta que posteriormente no xogo vaivos a tocar debuxado realmente, contra reloxo e realizando algunha habilidade motriz, co cal intentade que non sexan cousas moi difíciles, polo menos nas primeiras veces, despois se queredes podedes incrementar a dificultade. Debuxade tantas tarxetas como queirades, iso deixo a vosa elección, incluso podedes empezar con as pouquiñas e se vos engancha o xogo para posteriores días, pois podedes ir incrementando. Tamén precisaredes folios ou calquera outro papel no que poder debuxar e o material que empregaredes para facer o debuxo. Neste caso, recomendo vos o rotulador, posto que vai a ser moito máis sinxelo realizar os trazos. Vou vos a propoñer dúas variantes para este xogo. Imos a comezar ca primeira. Na primeira, ides a ter que debuxar con diferentes partes do corpo. Vades a ter tres partes. A man, neste caso, a contraria á vosa man dominante, a boca ou o pé. Para saber con que parte do corpo vos tocará debuxar, deberedes escribir nun papeliño boca, pé ou man, ou, como vou a facer eu, vou empregar tres pelotas de diferente cor e un saquiño. A cor vermella corresponderase á boca, a cor amarela á man e a cor violeta ao pé. A este xogo podedes xogar individualmente para empezar a practicar, por parellas, un debuxa e outro adiviña, ou incluso en gran grupo e formades diferentes equipos para ver que equipo consigue adiviñar máis debuxos. Recoméndovos que coloquedes o papel no chan, porque se vos toca debuxar ca boca ou incluso co pé, vai a ser moito máis cómodo. Se non, podedes pedirlle axuda a algunha outra persoa que vos sosteña o papel. Unha vez teñades todas as tarxetas, baralládelas ben e colocádelas boca abaixo. Seleccionades unha para xogar e, posteriormente, elixides a bola ou a papeleta para saber con que parte do corpo vos toca. Vou elixir a tarxeta, unha quenlla, e a ver con que parte me toca. Coa man non dominante. Como eu son destra, vou a facelo ca man esquerda. Se xogades por parellas ou por equipos, podedes establecer unha contrarreloxo,
Empregar un reloxo de area que teñades pola casa de xogo de mesa ou incluso o cronómetro do móvil para facer a conta atrás. Establecer un tempo, por exemplo, de 30 segundos ou un minuto, que teredes para dibuixar e a outra persoa para adiviñar. Unha vez que teñades controlado, incluso podedes ir máis aló, é dicir, establecer un tempo e ir levantando tarxetas para ver quen adiviña máis dibuixos. A segunda variante para este xogo que vos propoño complica un poquinho máis e aquí entran en xogo habilidades motrices un poquinho máis complicadas. Prepararedes unhas papeletas ou empregade tamén boliñas de colores como antes, nas que podedes ir engadindo habilidades motrices. As que coloquei eu son as seguintes: sentar, correr, saltar, a pata coxa e cabeza abaixo. É dicir, que deberedes debuxar o que vos toque con algunha destas habilidades motrices. Para esta variante do xogo xa non podemos deixar o papel no chan. Deberemos colocarlo a unha altura máis ou menos que non sexa cómoda para as habilidades motrices que vos comentei antes. O mellor incluso nalgúna teremos que ir o movendo. Co cal, se non podedes colocarlo na parede, que vos suxeita alguén. Chamou a atención o resultado final dos debuxos, pero que non é nada sinxelo. Xa o comprobaredes. Cando estás en movimento e, sobre todo, con determinadas habilidades motrices, a cousa complícase bastante, pero diso se trata. Cada día podedes complicalo un poquinho máis, engadir novas tarxetas, novos debuxos e, sobre todo, intentar variar as habilidades motrices. E xa me contaredes os resultados. Fogar, familia, debuxo, actividade física, risas aseguradas, intentado. Este xogo de seguro que dá moito de si. E xa sabedes, actividade física e a ficar na casa.